xeral e o de facer o sorteo para a composición das mesas nas vindeiras eleccións municipais do 28 de maio. Seguindo a orde do día, en primeiro punto, aprobación da acta da sesión ordinaria de 30 de marzo de 2023. Algúnha intervención? Ben, pois consideramos aprobada por unanimidade dos presentes. O segundo punto é a celebración do sorteo público relativo ao nomeamento dos membros das mesas electorais conforme ao artigo 26 da Lei Orgánica 5.985 de 19 de xuño do réximen electoral xeral. Señor secretario. Bueno, procedemos coa aplicación. O que decía, procedemos coa aplicación do IDACELEC, que xa é automática. Se algún membro de algún grupo quere acercarse para miralo, non podemos reproducilo por unha reciente consulta da Axencia de Protección de Datos, así como tampouco se pode publicar a acta cos nomes por protección de datos. Pero, bueno, diligenciarei o sorteo e farei contar o código CSV na acta para que quede constancia do sorteo realizado. Entonces, bueno, damos o sorteo. Vamos a volver a dar que esto... Ben, xa está realizado o sorteo, procederase a dar copias aos representantes dos grupos políticos. E pasamos á segunda parte da orde do día desta sesión plenaria, donde se había solicitado no pasado pleno do 30 de marzo dúas comparecencias da señora alcaldesa, unha por parte de petición do Partido Popular, comparecencia da señora alcaldesa a petición do Partido Popular para que compareza para dar conta dos incumprimentos durante o seu mandato, e outra solicitude de comparecencia da señora alcaldesa a petición de Vilalba Berta relativa aos avances non relativos aos 6 grandes retos da legislatura.
bueno, examinada toda a normativa con arreglo a dar cumplimento ao que se determina no ROF cando unha comparecencia é aceptada, como foi o caso, neste caso das dúas comparecencias, corresponde executala no seguinte sesión plenaria, sexa un pleno ordinario ou extraordinario. Dada a situación que estamos nun período electoral, pois producíase, digamos, un choque, digamos, entre dar cumplimento o que marca o ROF e tamén a normativa electoral. Vou a tratar de ler literalmente para os que estén seguindo o pleno, que según o artigo 50.2 da LOREG establece que desde a convocatoria das eleccións e ata a celebración das mesmas queda prohibido calquera acto organizado ou financiado directa ou indirectamente polos poderes públicos que conteña alusións ás realizacións ou aos logros obtidos, ou que utilice imaxes ou expresións coincidentes ou similares ás utilizadas nas súas propias campañas por algunha das entidades políticas concorrentes nas eleccións. Dado que se producía esta choque, como decía antes, entre o que determina o ROF e o que determina a LOREG, fíxose unha consulta á Xunta Electoral para dirimir se correspondía a facer esas comparecencias ou por la contra a evitalas. A resposta da Xunta Electoral foi que sempre que se tera información puntual de algún tema non habría esa contraposición, pero que había que garantir por parte da corporación na súa integridade que non se faría en ningún caso un uso partidista e, por tanto, como é casi imposible dar resposta a esas comparecencias sin poñer en valor o que se fixo por parte do Grupo Socialista e tamén por parte dos grupos de oposición que piden esa comparecencia de, lóxicamente, expoñer as súas posicionamentos tamén de carácter partidista, puxeme en contacto cos portavoces dos grupos políticos e por unanimidade acordamos que por respeto ao momento electoral, como se trataba en realidad as comparecencias de un debate político, pois deixalo en riba da mesa. Por tanto, teño que pedirlles a todos os asistentes que voten este acordo de deixar en riba da mesa e non realizar as comparecencias. Votos a favor desta posición. Bueno, pois moitas grazas aos grupos da oposición por entender a filosofía desta razón para non facer as comparecencias. Queda, por suposto, aprobado por unanimidade dos presentes e damos por rematada esta sesión plenaria convocándonos para o último pleno que será de despedida para algúns dos membros da corporación actual e, por suposto, pois, bueno, seguimos traballando todos os grupos por o ben de Vilalba e dos vilalveses e vilalvesas. Bo día a todos.